Hai como un ano puxéranse de moda uns vídeos analizando os spoilers que podíamos ver nos openings de diferentes animes. E que é bastante común que na animación xaponesa vexamos adiantos excesivos tanto nos openings como nos endings ou mesmo nos títulos. É que mirade isto. O inimigo é irmán de Son Goku, o segredo dos poderosos guerreiros Saiyans. Por fin chega Son Goku e derrota as forzas especiais. Alá, grazas. Xa, se vos parece, non vexo o capítulo con este resumo que me dades. Decidín para este vídeo escoller Dragon Ball porque é o anime do que temos máis produción musical en galego entre openings e endings. No vídeo falaremos de ambos os dous. Aínda que como os endings marchaban un pouco da temática da serie, non teñen moito para comentar. Tamén quero resaltar que nas dobraxes do Estado español, polo menos nas que eu coñezo, cando mudaban o opening na versión original, aquí o común era non facelo. Nen sequera cando eran só unhas imaxes novas coa mesma música. Antes de comezar, quero deixar claro que con este vídeo non pretendo ofender nin atacar a ningunha persoa profesional da dobraxe, as que admiro moito, e especialmente as implicadas nunha das series da miña infancia como foi Dragon Ball. O traballo da dobraxe naquela época en que non se dispuña de tantos medios como hoxe, de seguro era moi duro. E esta xente soubo crear diálogos e cancións que deixaron un legado eterno, tanto para min como para seguro moitas de vos. De feito, a maior parte de erros na dobraxe galega nacen no guión francés, mas eso é un tema para outro vídeo do que falaremos se queredes. Aclarado todo isto, damos paso ao primeiro opening, o que marcou o inicio dunha lenda. A primeira de todas que poderíamos catalogar como spoiler é esta. Hai de cousas preciosas nas que se transformar. Recordemos a trama de Ulon. Goku e Bulma chegan a unha aldea onde un monstro secuestra as nenas e nunca volven. Mais resulta que ao final todo era produto dun porquiño que se transformaba en cousas, mais a súa forza física non mudaba. Só que a xente fuxía de él por puro medo. Entón xusto están a dicir isto cando sai aquí Ulon en pantalla. É raro, é sospeitoso, aínda que é difícil de coller. Collelo espacio na nube e así poder viaxar. Poderíamos dicir que aquí fa un adianto da nube Quinton, sí, mas tampouco é que teña moito misterio. O que ven a continuación non é un spoiler, mas reparei facendo guión que é unha frase bastante chistosa. Por mares e montañas e polo universo enteiro, tentando lle arrumbar o dragón milagreiro. E así a volar por fin, con esto estará. Roubar o dragón para que a bola estea connosco. É literalmente o contrario. Unha vez lle rouben a banda de Pilaf as bolas, estarán co dragón. É máis, unha vez vexas o dragón, as bolas marcharán esparecidas por todo o mundo, co cal a bola non estará contigo. O que si é un spoiler é que saia o dragón Shenron nas imaxes cando é o maior misterio do inicio da serie. Tamén podemos contar como spoiler a todos os protas a escapar dun mono xigante menos Goku, que xustamente ten un rabo de mono. Que coincidencia, non? Evidentemente, estes que acabo de mencionar son un exemplo de cousas que non son da versión galega, senón da original, mas non está de máis mencionalas. Sobre o ending 1, nada, xa vos adianto que este é a tónica xeral en todos os endings, que tenden a despejarse algo da trama. Se queredes un dato curioso, o opening e o ending orixinais foron adaptados e cantados o día antes da emisión. Case nada. Que traballiño tiña esta xente. E agora imos co primeiro opening de Z. Que pensabas que ese era o primeiro opening de Z. Non. O primeiro opening de Dragon Ball Z en todas as versións que foron adaptadas a partir da versión francesa é unha cousa rara que fixeron na Francia por vais saber ti que é este que se cadra xa tiñas esquecido ou nin escoitastes nunca. Mira se non é cutre que en vez de Dragon Ball pon Dragon Ball. Atendede porque estamos ante a medalla de ouro de todos os spoilers que imos ver no vídeo. Mais primeiro comezamos por esta primeira culleradiña que podemos forzar dicindo que nos avanza que Son Gohan vai derrotar a Raditz. De paso, póñenos en toda cara Goku e Piccolo colaborando cando a primeira temporada acaba con estes dous luitando a morte. Ollo, aquí temos o que antes vos comentaba. O
señor dos spoilers definitivo. O senpai está morto xa, era Son Goku xenial. Que? O senpai está morto xa. O sexa, como vas dicir no inicio da temporada que morre o protagonista? Así como se nada. Agora témolo como moi asumido, non? Ademais que a morte en Dragon Ball vai progresivamente perdendo valor. Non obstante, para ese momento era algo moi forte. Probablemente o maior xiro de guión do anime. Agora sí, imos co opening mítico de Z. Atravesei unha nube brillante, atravesei. Nel vemos unha lúa vermella cando está en teoría fora destruída por Piccolo na temporada anterior, ademais de ver un Osaru. Polo demais non mostra moito. Antes de pasar a seguinte, teño que dicir que sempre me fixo graza frases como O río cruzarei moi veloz e os peixes asustarei. tipo, estaban a falar de asustar peixes cando a escala de poder por ese momento era como de destruir un planeta cun dedo. Para o inicio da saga Android mudan un pouco as imaxes. Temos que ao principio insinúan algo de robots por aí, mas en contexto diría que non ten ningún tipo de valor. O que si me parece que está de máis é que aparece este chaval que ainda non sabemos quen é, xunto con Vegeta transformados en Super Saiyan. Cando hai 5 capítulos estábanos a facer creer que Goku era un guerreiro único por chegar a esta transformación. Para o da saga Buu, que na verdade ten outra canción, ainda que aquí continúa ca mesma, contaría como spoiler o feito de que aparezan as parellas de Videl e Gohan e Android 18, máis as crianzas nacidas neste lapso temporal, aínda que isto podería pasar por introducción de personaxes. O que sí, e volvendo de antes, xa che din de antemán que estes dous van dominar o Super Saiyan. Sobre o ending de Z, nada que dicir, un shoutout por ser o único que non fala de amor e xa. Antes de cambiar de saga, imos parar por Dragon Ball Z Kai. Ai, Kai. Eu sei que é un remake e todo iso, mas ben podías saber xa toda a trama mirando só os opening. No inicio do arco Saiyan mostranche o Kaioken. No da saga Freezer mostranche todas as súas transformacións e o Super Saiyan. No de Célula mostranche todas as súas formas e o Super Saiyan de Gohan. E no debut temos a Goku loitando contra Majin Vegeta, o monstro en sí, cando o seu aspecto na serie jardano como se fose un misterio, o poder liberado de Gohan e fusión, o Super Saiyan 3, forma que Goku nem lle quixo mostrar a Vegeta. Eu sei que a maior parte de nós vimos Kai despois da produción original, mas se che tocou vela antes da serie original, pobriño porque mima. E pasamos a Dragon Ball GT. No que tampouco teño nada que comentar. O único opening que hai a 4 endings están completamente libres de spoilers, ao meu ver polo menos. E até aquí o vídeo. Lembra que se queres podes nos apoiar no Patreon para dedicarlle máis tempo a vídeos como este. E se queres algún análise deste tipo sobre outro anime, deixo nos comentarios. Nos vémonos na seguinte.